pensado o calendario para que todos os seguidores e todos os fans destes magníficos actores e actrices podan enmarcar as fotos que paga ben a pena, Son recordos, son preciosas. Lizardo, Che pasou, velloso? mire quen Caíche está no ali, escenario, no, ti que tamén. xa o estaba mirando eu, ademais. Estades por caer todos hoxe para baixo. Pero a da orquesta ainda non lle pasa nada, pero ti xa és pequeno en riba, caes para baixo para de ningún Bueno, Lizardo, sí, a mí sí. Vai a arreglar usted agora a min. Vai a arreglar. Bellino, por favor. Oye, estará atendiendo a doctor, orquesta. cura o rápido que teño aquí unha cousa dos paraguas con Sergio Dalma e Isto é Karina. unha cousa lenta, non é así. Sardo, que tal, hombre? Moi buenas. Buenas serán para usted. Salimos queixando, Para non mí sei, son me cago na malas. mar. Non perder costumbres. Ai, Toma asiento, aí, home, venga, póñase cómodo. ai, como proi. Dios. Ai, Que? ai, proi muchísimo. Proi. Ah, bueno, nada, hemorroides. Estamos outra vez que as hemorroides, estamos... Receto yo do outro día. Che, E xa lle pa... che. De recetas nada, que por culpa da última receta súa estou eu así. Que día? Pero en que carallo estaba pensando cando me recetou os supositorios, hombre? Que supositorios? Que non lle dei ningún supositorio. A mí xa estamos... Como que non? Que maneira de inventar... Como que non? Outro día cando lle viñen pedir que me dera algo para a caída do pelo, non me dou os supositorios. Ou xa non lle acorda, como está da cabeza, co novo que é. Ai, la virgen... Que supositorio? Vamos a ver. Outro día eu dei unhas cápsulas crece pelo para tomar por vía oral. Hostia. Pola boca. É que vai o sentido, hai que... Para aí. Eran cláusulas. Sí, unhas cápsulas crece pelo. Ai, me cago no precio da gasolina. Eu entendinlle supositorios e tomeinos por outro Non me digas, lado. no, ai, la virgen. Mentiras por No, home, por E favor. agora saleume unha mouta de pelo aí, parece un oso. Ai, por É unha risa. A dar gusto ver, yo. Que bola, Non vale. sei que chundía que lle fendo a cabeza. Tranquilo, Se me chegou con a turara generosa. 2 días inteiros estuvo rindo esa cabrona dela. Home, normal, é que a situación... Díxome, vou te puñer a barrer a casa, pero sin escoba. Varmo benduco. Sabe, pero a ver. Vamos a ver, home, tampouco é tan grave. O pelo non remexa, home. O pelo cortas, home, corta o pelo e xa está, xa pasou. Xa para rachar, corta, sí. Claro. Pero generosa xa sabe como é. Pasou uma desbrazadora e o cara. La virgen, non entiendo. Oye, Que barbaridade. encheu 2 almohadas de pelo. Pero mal, oye, agora volveme a estar empezando a salir e proi que nin Dios. Chame, vamos a ver. É que tamén é que se lle ocurre a cápsula crece pelo metelas polo cu. Vale. Xa está ben, Perdón, home. E vos tamén. Non se enfade, home, non se enfade, caramba. Non se enfade. Deixeme, vou botar un vistazo aquí ao manual porque... Que non me pasa, Indio. É o primeiro caso, que se me dá, ainda que se me dá unha cousa desta, de cago na mala. Confusión de cápsulas. De boa casilla é algo áspera. Pois, oiu, Que? mire, Que? a única solución é esperar, Isto... Esperar o que o coche de línea. No, chile. Isto esperar, vamos a ver, esperar que lle pase o efecto das cápsulas. Isto co tempo vaille salindo o pelo cada vez máis débil, hasta que pare de salir, non? Este está de cachondeo. No. E canto tempo tengo que estar así logo? A ver, pola dosis calculo entre unha semana, 2 semanas, en 2 semaniñas de... 15 días así con isto. 2 semanas. Pero a ver, home, mire, vamos a ver, escoite. Mire por o lado bo. As Mira cousas... por lá, Claro. sí, claro. Dixen o que dixen os pelos do cuebre. No, Ahora ven o frío. No, vamos a ver, digo... O lado bo da situación... A ver, este pelo, usted deixo medrar. Un pelo que medre. Carallo, déixame ler. Usted que deixe pelo medrar. Fallo uns cadrelos. Fallo que vexe, o pelo medra. Este como non lle saliu hosti. Cando tal, coitame, un momento. O pelo corto. Ese pelo leva a peluquería e pagaño moi ben. Como? Sí. Iso para facer pelucas pagano moi ben. Sí. Claro, porque é un pelo fuerte e gordo, porque aí como está abonado. Eu non lle topo gracia ningún, Perdón. No, de verdad, no, perdóname, é verdad que non me teño por que rir nunha situación destas. Pídolle disculpas outra vez, Bueno, pero non vou fazer máis, No, porque a non pasa xente contagiase dos territorios de min, Pois parece mire, tonto. voulle dar, isto non lle cura, pero polo menos pasa o proído, ese que ten.
Voulle dar calmatín. Se bo para todo. Isto é unha maravilla. Dios. Tome, bótalle usted o que é na zona. Na zona. Toulle un anturo. Dalle así unhas voltas e xa verá como lle pasa. Por menos o prohibido pasa, ya. Bueno, ale. Oi, coño, un consello, Sí. Aproveite estes días para sentarse en sitio duro, home. E logo? Porque vai non notar blando, porque con tanto pelo. Mire, vou marchar, porque hoxe se seña turei da bondo, É que teño que me rir. Dios, xa está ben, Estaba entrando unha gana de fender a cabeza. Bueno, non se fade, home, non se fade tampouco. Oiga. Que é? Que é? A ver, non se vai a enfadar, home. Tira que me pagar a consulta, caramba. Está ben que... Pare un momento, home, mire. Ven aí Navidad. Sí, Ainda rimos un pouco. ustedes. Bueno, só yo cobro 150 euros. Venga, xa está, home, venga. Ai, o que xa. barato, baixou a... Para que vexa que hai corazón aquí, home. Mire, vou dicir unha cousa, vai ter que esperar un chisquiño para cobrar, porque gustou unha idea esa da peluquería. Vou ir vender o pelo, e así que me paguen a min, depois veño a sacada, cobra usted. No, home, E mira outra cousa. no, pero esa era unha maneira de falar, caramba. Por se non nos vemos felices festas a todos. No, pero págame a ver se me... Dios. Pues ao final sempre me Iria. quedo aquí pringado. Vou ir vender o pelo ali a tua nai a peluquería ali. Muy ben, Lisardo, muy ben. A las outra hora. Ti riste porque xa sabes por que te ríes, ¿Por non? dónde vai?